Cando falamos do sentido da vida, referímonos á cuestión filosófica sobre o obxectivo e o significado da existencia, algo que varía dunha persoa a outra e mesmo dun momento a outro. Lorena Macía, que sempre se amosou moi interesada polo tema da intelixencia emocional, na súa tese de doutoramento quixo analizar este concepto, no caso concreto da ase dos adolescentes galegos, co obxectivo de contribuir a coñecer o seu impacto no rendemento académico e social deste colectivo. Así levou a cabo un estudo a nivel Galicia entre 1023 alumnos de centros públicos e privados de secundaria, unha enquisa na que se analizaban variedades como a idade e o curso, o xénero, o centro de estudos, a provincia, o rendemento académico ou a estructura familiar. Un traballo que foi presentado na Facultade de Ciencias da Educación do campus de Ourense e do que se sacan conclusións como a que os alumnos que teñen unha idade de 12 anos, os de primeiro curso de secundaria, posúen maior sentido da vida que os que teñen 16. Podes dicir que, excepto dúas variables independentes relacionadas coa inteligencia emocional, o resto todo foi significativo. É dicir, podes dicir que a nivel idade, o alumnado de 12 anos tiña máis inteligencia emocional, tiña mellores estrategias de afrontamento e tiña máis sentido da vida que aqueles de máis idade, 15-16 anos. A nivel xénero tamén foi todo significativo, donde, por exemplo, a inteligencia emocional, as nenas teñen máis percepción emocional e os homes máis comprensión e regulación emocional. A nivel provincia tamén foi moi significativo, porque é Lugo aquela que ten máis inteligencia emocional, sentido da vida e afrontamento que aquelas cidades da costa, a Coruña e Pontevedra, que é algo curioso tamén. O rendemento académico tamén nos dá que aqueles que aproban todas as materias sí que teñen máis sentido da vida, inteligencia emocional e afrontamento, e incluso a estrutura familiar. As familias biparentais posúen altos valores en inteligencia emocional, sentido da vida e afrontamento. Foi todo significativo. Lorena, que traballa como profesora nun colexio de Carballo, insiste na necesidade de traballar máis nos centros a cuestión da intelixencia emocional. Que debemos traballar a inteligencia emocional a nivel público, a nivel en centros públicos. Creo que non é simplemente unha moda, sino que demostra que inflúe tanto no rendemento académico do alumnado, en o mellor garantir en mellores estrategias, a ter un mellor sentido da vida. Eu creo que, en xeral, son resultados moi chamativos que debemos investigar máis a fondo o porqué. Pois con 12 anos dan altas puntuacións, porque en centros privados teñen altas puntuacións, e seguir analizando todas estas cuestións.